Xa non é a primeira vez que pasa. O Concello de Noia vende retirar un vertido incontrolado de materiais de construcción, o carón da estrada AC543, nas inmediacións da gasolineira Combustibles Barcia SLU. Segundo explicou a Concelleira de Medio Ambiente de Noia, Ángela Neri, xa se procedeu a limpeza dos vertidos en varias ocasións. Por este motivo, o Executivo Noies deu traslado desta situación á Xunta de Galicia, xa que cos medios dos que dispoñen non dan arranxado o problema. Non se trata do único vertido incontrolado, Nos últimos meses, o Concello de Noia leva retirado a outro par de puntos de vertido, ademais deste último na parcela o AC 543, polo que a Concelleira aproveita esta ocasión para recordarlle aos veciños que Noia dispón un punto limpo. Encontrase no polígono a Levada e está aberto de luz a benres en horario de maña e tarde, excepto xoves que xo abre pola tarde. Dende o Executivo recalcan a importancia da colaboración cidadá, polo que piden aos veciños que fagan uso do punto limpo e dos servizos de día de lixo e eh, parellos eléctricos. A solicitude podese facer ben no concello ou chamando por teléfono.